Capítulo 16 da segunda parte. Casado. Estamos en guerra, e non sabemos cando esta guerra acabará. Á parte dunha frente no Guadarrame Somosierra, Madrid ten que atender ao sitio do Alcázar de Toledo. É a quinta columna, como din, que chamou mola á forza dos fascistas, camuflados que esperan, ou esperaban ser os primeiros en ocupar os edificios públicos. Logo están as máis frentes, que nos fican lonxe, a frente de Aragón, a frente de Andalucía, a do norte. Na guerra moderna, há que desconfiar dos partes oficiais. Enganar o inimigo, e mesmo a populación civil ou o exército propio pode formar parte da guerra psicolóxica. Xa fixeron acto de presenza algúns avións do adversario. Non sei con que fundamento correuse a voz de que un deles estaba pilotado polo comandante Franco, Ramón Franco, irmão do xeneral. Ramón Franco, que non há moito hostilizaba desde a esquerda o goberno de Azaña e foi deputado comunistoide nas constituíntes. Rafael levoume a ver o deputado Castelao. Estivemos bastante tempo na pensión en que vive. Chegou outro deputado galeguista, Ramón Suárez Picallo. Coñecía algo ambos, porque Rafael mos apresentara no Lucky Club. Fálase de organizar unha forza de voluntarios galegos. Téñense algunhas noticias do sucedido en Galiza. Alí foron fusilados algúns xenerais leais á República, como Caridad Pita e o vicealmirante ou contraalmirante Azarola. Aínda non se sabe ben a sorte que correron os políticos destacados na fronte popular. Que xefe político perderon os facciosos coa morte de Calvo Sotelo, di Suárez Picallo. Foi un asasinato a que condenalo. Mais, como negar que restou a rebelión un tanto importantísimo? Quen senón Calvo Sotelo ía ser o caudillo político do movemento subversivo?